E con estas temperaturas, as praias están hoxe ateigadas en todo o país, tamén no Porto do Son. Xoel Rodríguez. Si, Chus, non se libran en Forcarei en puntos do interior, pero tampouco nos estamos librando no litoral da provincia da Coruña, porque neste concello de Porto do Son, cando son as 2 da tarde, atopámonos xa arredor dos 30 graus de temperatura. Iso sí, a temperatura da auga que teño xusto detrás de min atópase aproximadamente a uns refrescantes 15 graus. Durante toda a mañá foron moitos os que precisamente fuxiron do interior desta provincia da Coruña para vir a combater a calor o noso litoral, e desta hora, como ven, son moitos os que continúan precisamente sobre a area xogando ou dando un paseo pola beira do mar. Iso sí, o mellor desta hora con estas temperaturas é refuxarse no interior dos locais, baixo unha sombra ou tamén nas terrazas dos bares e restaurantes. Por diante queda aínda unha tarde para gozar do sol e destas temperaturas, lembrando tamén que Meteo Galicia mantén activo ese nivel amarelo aquí no suroeste da provincia da Coruña por este fenómeno, por este episodio extraordinario de calor. Para nosotros esto es normal en verano, pero para aquí he traído ropa como va a hacer frío, bueno, guardé. Digo, me lo podía haber dejado todo en mi casa. Pois bastante mal, moito calor e un bochorno grandísimo. Levamos protección solar, bañándonos tamén bastante a menudo, unha sombriña que hai un árbol aí que está medio doblado para baixo e xa non levamos nin sombrilla, xa nos metemos debaixo do árbol, é estupendo, aquí esta hora de comer, para casa e depois pola tarde outra vez.